rama desde Coruña. E logo desde a Coruña. E non é desde Barcelona, isto é un nada original, un programa que estou gravando na habitación do meu cativo rodeado de xoguetes co micrófono posto encima de dúas caixas de cousas de Peppa Pig, mirando cara a cara aos ollos de pai de familia a pai de familia, o pai de Peppa Pig, que supoño que se chama Papa Pig, non teño ni idea. Empezamos. O do pai de familia o do pai de Peppa Pig é unha febre que pensei que pasara, que pensei que xa non iba a tocar nin Peppa Pig, nin a Patrulla Canina, nin tal, que despois outro saberá, non? Que me mareo cativo cando empeza a ver televisión, pero dixen, bueno, polo menos xa sei que non vai ser a Patrulla Canina nin Peppa Pig. Bueno, pois estas navidades caeronlle regalos da Patrulla Canina, regalos de Peppa Pig por todas partes. Da exactamente igual que Sinchan volves a emitir na galega. Sí, librámonos de Caillou, eu creo, en plan das tres mellizas e cousas así da luz de edad, pero da igual que os nenos máis vellos de Peppa Pig xa teñan 15 anos, que aquí aos bebés sigue se lles regalando cousas de Peppa Pig. Pero bueno, é unha noticia, é unha cousa que non vos importará moito, pero unha observación. Estamos grabando isto en xaneiro do 23, como todos os podcasts e como todo o mundo fai nesta época, en finales de ano, principios do ano. Sí, máis ben fai un mes, en realidad. No, pero é mellor época ahora, porque as cousas que pasaron en diciembre debendo aparecer nas listas de cousas de 2022. Correcto. Como neste, sí, por exemplo, o Papa morreu no 2022, non no 2023. Pois nada, como isto aquí falamos de podcast, pois vamos falar dos podcasts que escoitamos no 2022, que isto igual lo escoitades daqui a ano e pico, terá menos interés, pero nosotros botamos o noso sombreiro a ver que cae. Si, eu, se queredes, teño a excusa de meu canse como os meus deberes, que vos la poido dar antes de tal, pero eu intentei facer os meus deberes, o que pasa é que non tin... que coño, vou la dar. Estuve comprobando que podcast estuve escuitando este ano, a que podcast estou suscrito e demais, e o que descubrí, sin que me sorprendese moito, é que non me suscribín a ningún novo, e non descubrí ningún podcast novo, é dicir, eu o que teño é completa continuidade, ou se acaso ir perdendo algún o que sigo suscrito pero xa non escuito, entonces realmente non teño nada que comentar. Sí, a ver, eu pensaba eso, o que fixen foi abrir Spotify, filtrar por podcast e filtrar por añadidos recientemente, e mirei todo o que añadira no 2022. Sumei dúas unidades de podcast. E xa está. Eses dous son autoconclusivos, con lo cual non me van a ocupar espacio a futuro. E son en castelán, cousa que varía bastante a miña dieta podcastil. Son un da NPR, da NPR, o de Messi no Mundial, la última copa, Jasmine Gars, que, bueno, dixen en castellano, pero sacaba a versión doble, un capítulo en castellano e o mismo en inglés, todas as semanas, creo que eran 5 ou 6 capítulos, e, bueno, o lado que facía era, bueno, usaba a Messi como excusa para falar sobre a emigración. Gustoume bastante, tanto que o escoitei nos dous idiomas para encontrar matices. E outro que escoitei, que me suscribín, que xa vos digo, non houbo máis, é un comentario, xa é unha lista extensiva de todo o que pasou no 2022. É un podcast tamén de 5 ou 6 capítulos, de un tono bastante, bueno, pois pouco riguroso e así medio de cachondeo,
que se chama Misterio en la Moraleja. É un podcast no que unha periodista que traballaba en Vanity Fair pois dedícase a investigar que pasou en unha mesa de votación da Moraleja porque se registrou un único voto á candidatura de Podemos. Podemos. Foi nas eleccións na que Ayuso se presentou, digamos, para liberarse de Ciudadanos, arrasou, se presentou Pablo Iglesias contra ela e fixo, bueno, jubilouse. E nada, pois dedícase a muller a investigar, tirando de agenda de cando traballaba en Vanity Fair, empeza a chamar a futbolistas, a actrices, etc. Así un pouco lixeiro, pero investigan, no, dedícanse a comentar pois as diferencias de clase, como a xente non ten nada de contacto fora do seu círculo social, que, vamos, o ambiente no que te crías e no que tal te marca muchísimo. Ola a todos e todas, fala vos Eloi no momento da edición. Interrumpo para un pequeno spoiler alert. Se vos atrae a recomendación de Rama, recomendo vos eu que ou ben pasedes ao seguinte timestamp ou ben maiades a escoitar Misterio en la Moraleja ahora e volvades logo a este punto de nada original. Rama está a punto de desvelar detalles do final. Na miña opinión, despois de ter escoitado e gostado moito deste podcast, son detalles que non invalidan a recomendación, pero así podes tomar a decisión con toda a información. Bueno, ao final non descubre, spoiler, non descubre quen votou. Eso te iba a preguntar, se ao final será se daba conclusións claras ou se simplemente se quedaba aí en a verdad que a mí estáme resultando interesante porque... é moi entretenido, creo que se escoita nunha hora porque son capítulos moi cortos. Ao final de todo, bueno, pues, se queres escoitar non vos fago moito spoiler, pero non encontra o votante, pero recibe unha carta anónima que explica que dá unha justificación de quen é, sin dar moita información e de por que votou. Bueno, podovos decir a lista de sospechosos que de entrevistados, bueno, dos que me acorde, porque son bastante curiosos. Un dos sospechosos era Petja Mijatovic. Pero con nombre e apellido. Estaba pensando que ibas a decir o panadeiro. Outra era Sara Sálamo e outra era Astrid Gil Casares. Esas, o sea, Gil Casares deulle moita bolilla no... Non sei quen é. Gil Casares non sei quen é. Non sei quen é esa muller. Bueno, no mundo do famoseo creo que conócese porque a exmuller de Rafael del Pino. Bueno, ela pues, dedícase ahora a escribir. A duras penas me acordo de quen é Rafael del Pino, pero vale. É o de Ferrovial, joder. Sí, directivo de... Sí. No, eu tampouco o sabía, Vale, bueno, pues... Sí, sonaba. A ver, eu esta muller non a conocía antes de escoitar o podcast. Bueno, da igual. E outras que eran Silvia e Mónica Gómez Cuétara, que só la conoceredes por Cuétara. Son familia as Cuétara. herederas. Su propio nombre lo indica. Non esperaba que fose tanto con nome e apellidos. Bueno, tamén moi personalista, moi... Porque, bueno, búscase... Está buscando a alguén, entonces. Sí. Tamén, bueno, é interesante por eso, pois que tamén poucos lle reconocen a quen votou, a quen non votou. Moitos, ao final é moi ridículo porque a maioría dos que entrevista non votaban nesa mesa. Pero... Porque como van entrevistando a eso? Por contactos ou, quero dicir, ou van a... Ela, bueno, como traballou nunha revista de famoseo, pois ten contactos. Ela puxose en contacto, primeiro de todo, con Isabel Preisler. Isabel Preisler non vive na Moraleja e non vota ali e non lle votaría a Podemos. Vamos, igual estou prejuzgando, pero creo que non é sospechosa.
pero usou a Preisler para tirar de agenda. É dicir, oye, tes amigas así Estuvo rojillas. casada con un ministro socialista, ¿no? ¿Cómo se chama? Boyer. Pero precisamente socialista. Bueno, da igual. Bueno, en fin, este é o resumen de 2022 en podcast, ¿no? Eso, sí, un gran ano. Aos 5 minutos estamos falando de si Preisler tiña un marido socialista ou non. Do primeiro que non lle preguntamos nada a Rama, teño a sensación de que durante o Mundial eu estuve con ganas de poñerme a escoitalo, pero como que non sei, xa me olvidara prácticamente dela ahora ata que non lo volveches traer, ¿no? É verdad que estuvo sendo publicitado por un montón dos podcasts La última copa eu creo que foi o que máis escoitei anunciado desde Totalmente. Noviembre, diciembre, vamos, moi exagerado todo o que autobombo que lle facía. Totalmente. O conto é, pregunto xa ahora, Rama, eu que nin o escoitei, xa pasou o Mundial, seguramente me olvide un pouco do fútbol, unha temporada, esas cousas, sigue tendo interés, sí, non falaba do Mundial. Se vos digo, usaba a Messi como excusa. Falaba un pouco da carreira de Messi, pero bueno, a toro pasado. Non falaba, non iba dicindo, bueno, pois perderon contra Arabia Saudí ou non sei que, non, o sea, era falaba do pasado. Falaba algo de Scaloni do Deportivo. Esta é unha pregunta. Non menciona o glorioso, o Deportivo, non? Decepcionante. Non menciona a Lucas, ni nada. No. Hai que aclarar a audiencia que nos escuita en 2025 que ahora mismo estamos en plena vorágine do fichaje por parte do Deportivo de Lucas Pérez, que descendeu 2 categorías para volver ao equipo da súa infancia, patatín patatán. Marcou onte, por cierto. Ainda por encima acaba de marcar 2 goles no seu partido de debut antes. Sí. Exacto. Estamos entre el e Sara Salamo para saber quen é quen votou a... Sí. Quen é Sara Salamo, por cierto? Quen votou a Podemos. Sara Salamo é a muller de Isco. Sí, ela é actriz, pero non sei dicirche en que saliu, a verdade. É unha actriz española. É conocida actriz e personalidade nas redes e de marcado carácter animalista de esquerda, sí. De esquerda directamente, eu por eso digo Sara Salamo. De Peja Mijatovic non teño controlado, pero Sara Salamo vota izquierda. Peja Mijatovic fai un alegato defendendo o comunismo de Tito bastante curioso. No podcast ou tirado ou é un corte. Fixo unha manifestación, organizou unha especie de huelga cando xogaba en primeira, polo visto, non tiña recordo deso, pero sí. Pero reconoceu o seu voto a Isabel Díaz Ayuso. Que cousa máis rara. Bueno, eu creo que me quedo con... Nunca o saberemos, pero creo que me quedo con... Nunca o saberemos, pero foi Sara Salamo, ¿no? Antes de facerlle unha pregunta a Rama, pero tú destes dous non escoitaches ningún dos dous, non? Non, escoitei un capítulo da última copa que puxeron nalgún dos múltiples programas de NPR que escoito, que ahora mesmo non sei en cal sería, pero en algún puxeron o típico que fan de poñer o primeiro capítulo de un podcast que queren, ao cual queren que te enganches, cousa que, por cierto, xa postos sacando un pouco de... Bueno, non sei se querías seguir co tema, Eloi. Tú querías facer máis preguntas a Javier sobre tal, sobre... Bueno, teña curiosidade se escoitaras cal che tiña interés, e despois queríalle preguntar a Rama, que deixo aí a pregunta a Rama para que me contestes, se me poño a escoitar, eu claramente non os vou escoitar en dous idiomas, que se me recomendas un dos dous. Cal é a versión boa? A versión boa en argentino, o sea, en castellano. Non sei se nos queres comentar, de feito,
porque ou que foi os matices, algún, digamos, cales son as xa foches a diferencias entre escoitalo os dous, sí, buscando pero matices. non me acordo, eran formas de expresión e cousas así, máis localismos. Lingüística, sí, sí, lingüística máis que outra cosa. Digo que será unha cousa distinta que falen un inglés de estadounidense que ao final falará como unha cousa neutra de inglés de radio da NPR e outra que fale un español argentino que sempre ten o seu encanto, claro. sí, fala de un pibe de Potrero, non me acordo como traducía un pibe de Potrero en inglés, pero creo que intentaba explicar a expresión. É un pouco raro. En argentino era todo máis fluido. Pibe de Potrero, teño que decir que eu non entendo. Potrero é un campo de... un patatal de... vamos, Un campo de para xogar terra. pachangas e tal. É un pibe, é un pibe. É un... Un sí. pibe. Pibe sí, pero non entendía isto. Pois nada, pois bueno, eu intentarei facer os deberes, aínda que igual, como xa sabedes, igual fagos cando edite este episodio, sabedeos cando. Igual daquela é cando retomo os deberes, como xa fetamos claramente outros é un podcast máis traballado superior en calidad o de NPR ou de Jasmine Gars, pero o da Moraleja é entretenido. Escoítase moi rápido eso sí, é exclusivo de Spotify. Aí hai que... Pero bueno. Xa nada, No, xa nada no, pero costará. Digo, eu creo que podíamos utilizar este comentario que acabas de facer sobre a calidad dos podcasts para sacar o tema do que quería falar Eloi, non? Me parece correcto. que é un bon punto de apoio. Como xa sabedes, os que escoitaran os episodios nos que nos centramos no mellor do ano, eu non suelo facer listas porque me dá moito traballo e non son tan rápido decidindo, entonces suelo traer os temas do ano de alguna maneira, non? Para min un dos temas do ano é que eu teño a sensación de que en España ou en Galicia realmente, pero bueno, vou a extrapolar, que os podcasts como medio pasaron a ser mainstream de alguna maneira, non? Os podcasts en español cada vez hai máis anuncios, claramente, témolo falado outras veces, pero tamén chegou un punto no que non sei se vos pasou, pero a min de alguna maneira pasoume que falo con xente sobre podcast e xa non son eu o único que teño algo que contarlle a esa xente sobre podcast de nicho que chegaron de outra parte do mundo ou algo así, e que teñen moitos espectadores, moitos oyentes noutras partes do mundo, sino que agora esas persoas cos que me relaciono me traen a min podcast que eu non conozo dos medios, algúns de medios tradicionales e outros de outro tipo que eu non conozo e que xa teñen miles e miles de oyentes, non? Entón, para min este ano foi no que houbo ese cambio de tendencia na miña vida social, non? Non sei se a vosotros vos pasou que tipos de podcast estades vendo que a xente vos escoita, vos trae ou non. Ou se pensades que vou tarde, ou mellor isto vosotros xa o sentistes. Bueno, eu teño a sensación de que eu desde o principio estaba nun nicho e agora sigo no mismo nicho. É dicir, eu cando escuitaba podcast, digamos en 2017 ou que seña, escuitaba podcast americanos, xa había podcast españoles que tiñan éxito, que fosen versións de programas de radio ou que fosen podcast nativos, igual non moito, pero sí que había versións de programas de radio. A xente escuitaba a Mañana de Federico en podcast e cousas así, por exemplo, menudo dos que deben de ser, según entendo eu, dos podcasters máis exitosos de España, o home este Jordi Wild debe de levar 4 ou 5 anos co seu podcast. Non lle escoitei ningún programa, sei que ten moito éxito, pero tampouco tampouco é un fenómeno reciente que ese home ou xente como a él teña programas de moito éxito que a min me pasaron de lado completamente. Non o vexo como un fenómeno novo, non sei. Bueno, para min o que non digo que non existiran, o sea, non digo que no lado da produción seña novo. Para mí o que foi novo é que no meu grupo social, de alguna maneira, no meu segmento social, o que me atopo
é, o sea, de xente moi distinta, bueno, moi distinta dentro, podríamos estar aquí falando un cancho dentro do moi distinta do que eu me relaciono, que non é tan distinta porque bla bla bla, todas estas cousas burbujas, misterio en la social, moraleja, tipo de cousas e tal e cual. Misterio en la moraleja, exacto, pero non tanto. Pero eu teño a sensación de que dentro da variedade do meu grupo social a xente fálame de, pois sí, veño escoitando podcast de distinta índole, ou cando e antes simplemente eso non pasaba, basicamente, non? Éramos tres gatos, entre comillas, os que escoitamos algo. Non é que non houbera do lado da produción, non é que a xente non estuvese intentando facer cousas, replicando, non é que as radios publicasen a versión do seu podcast na web, claramente, a versión do seu programa en formato podcast, no lado de producción creo que non houbo prácticamente ninguna novedade, ainda que podríamos falar, no? Pero bueno, probablemente pero si noto que eso fixo efecto na audiencia, basicamente, e agora é casi raro xente que non teña unha aplicación de podcast ou que no Spotify non saiba que ten esa sección, ou no coche, ou no iVoox, ou no que seña, no? Sí, eso é certo. Eso que decías de si era da pandemia, probablemente, si ahora esto, según que eu estaba dicindo exactamente o contrario, estaba pensando tamén que, por exemplo, Adriana, que é a miña parexa, que como sabemos, moi fan do noso podcast, non o escoitou ningún inteiro, hasta ahora tiña a excusa de dicir, hasta fai relativamente pouco tiña a excusa de dicir, bueno, que non escoito podcast, e agora coa todos estes de estirando el chicle, sucesores, digamos, saldremos mejores, ponismo bien e tal, todos estes podcasts que eu creo que foi a partir a raíz da pandemia, non? Ou de, digamos, 2020 Sí, 2020 2021, por aí, que foi cando pegaron o boom realmente. Adriana, pues, é unha das persoas que se aficionou a eles. E agora, efectivamente, pues, ten a aplicación de podcast isto que normalmente lle tiñan que explicar, no, isto ten que facer así te suscribes ou tal ou cual, pues, agora xa o dominará perfectamente. O sea que sí, despois de decirche que non, estou charando. Tú non tes tú, Rama, tes a mesma percepción que che pasou no teu grupo social ou... Pois no porque non me falaron de podcast así, o sea, no café, o sea, media mañá no traballo, pois non me chegou interés así de fora do círculo de vos tres, basicamente. Pero bueno, non vou traer un pouco de da vida real DM aquí ao podcast, pero eu estuve contigo o día que eu descubrí, o día que un amigo nos falou de Jordi Wild, que eu non o conocía en absoluto. Ti estabas comigo, claro, se non recordo mal. Sí. Como exemplo, ¿no? De seguramente fenómeno mainstream que chegamos nosotros un pouco tarde. Bueno, eu considero entre comillas que cheguei tarde a estar entrado. Non o escoito, pero bueno. Tú consideras que chegache tarde ou consideras que sabías que existía pero non lle prestaste atención? Porque parece que hai unha cousa non, unha diferencia. É dicir, na aplicación de podcast de Apple, precisamente un dos grandes problemas que lle vía, ou non dos grandes problemas ten uns cuantos funcionales de caerse a aplicación e tal, pero unha das grandes inconvenientes ou das cousas que máis me tocaban a nariz, como querías chamar a sección nova, Javier? Unha das miñas pet peeves co podcast coa aplicación esta das aldraxiñas, a tua aldraxe favorita da semana. Unha destas aldraxes favoritas que tiña era que a aplicación recomenda podcast, recomenda os super basado, o algoritmo é unha pataca, está super basado en donde estás, entonces todo o que me recomendaban eran os programas máis escuitados ou máis descargados de Apple Podcast en España, que efectivamente últimamente parece que hai algo máis de variedade, pero que durante anos, e por eso mencionaba eu antes a Federico, foron na mañana de Federico, e despois era o Carrusel Deportivo, e despois estaban Cristina Mitre e Jordi Wild, que eran podcasters, non eran
programas de radio pasados a podcast, pero que eu levo anos sabendo que existía e ignorándoos cando os vía porque non me chamaban a atención. O de Jurado, Cortés e demais, aquí hai Dragones, creo que se chama, ese tamén está moi alto nas listas sempre. Sí, todopoderosos. Sí, todopoderosos. O de Sí, Coffee Break leva un montón de anos tamén. Ese sí, pero é Coffee moi Break old non school. está nunca nas portadas estas, non o teño visto. En Spotify a min sale. En Spotify sí que pasa yo mismo. O que fai é, bueno, pues tes unha cuenta en España, pues vamos che meter cousas de España. Bueno, pues mira, o de Misterio en la Moraleja entré así. Noé, ti preguntabas se consideraba que chegara tarde ou simplemente sabía que existía ou non, e non lle fixen caso. Claro, efectivamente. Eu diríache que cheguei tarde. Que... Tamén é verdad que estades comentando de como descubrides esas cousas. Eu no Podcast Addict non directamente, prácticamente non teño. Se hai recomendacións nin me entero onde están, pero non é algo moi que eu creo que Spotify ten bastante que ver en que en España se popularizasen os podcasts. Bueno, primeiro, sí que foi o fenómeno que dice Noé da pandemia, cando houbo confinamiento, a xente que se dedica a producir cousas, moitos puxeronse a facer podcast, a nivel... Entonces, xente que, bueno, había tempo libre e buscaban que entretenerse, entraban aí. E segundo, que Spotify desde aí 2021 e 2022 empezou a promocionar bastante os podcasts na súa portada, e de feito por primeira vez aparecen no resumen do máis escoitado do ano, nesta no rap de Spotify este famoso, que antes non aparecía. Joder, Spotify eu creo que a nivel de audio eu creo que é a plataforma máis popular en España, máis que Apple, el podcast seguro. Seguramente. Sí. Pero bueno, además, é verdad que igual ten algo que ver o Camp Nou e o Barcelona. O Spotify Camp Nou, perdón. Bueno. Sí. A ver, seguramente Spotify sendo a plataforma máis escoitada, esas cousas, dándolle máis prominencia a estas cousas, seguramente tuvo efecto, ¿no? Pero isto exténdese a máis plataformas. Eu polo tema de nada original, basicamente probei que isto como se ve en outras plataformas, e teño probado en Amazon Music e Deezer, que son as outras aplicacións que eu teño no meu teléfono, e tamén cambiaron para darlle máis visibilidade aos podcasts realmente, o sea que realmente penso que, digamos, é obvio claramente que isto está no outro punto, ¿no? Claramente, ¿no? Por todos os motivos, do lado da oferta e do lado, supoño que da demanda tamén. E sin embargo, eso... Perdona, Eloy, continúa tú, que non... Ui. No, sin embargo, non teño nada máis que decir. No, decía eu que, sin embargo, parece que o que estamos dicindo agora é que se abren novos mercados, que a xente está escuitando cada vez máis, probablemente en España seña así, en España é así, pero que novas aplicacións están intentando entrar no mercado ou intentando entrar no tal, e sin embargo estaba pensando nun dos podcasts, dos meus podcasts do 2022 que sí que poderían contar como descubrimento, ainda que foi redescubrimento, que foi Punch Up the Jam, podcast do cal vos quixen falar, incluso vos mandei unha nota de voz que recordo que era de 6 minutos ou algo polo estilo, probablemente non fose tan grave, pero co dilema moral que me supoñía escoitar Punch Up the Jam na versión nova reboteada ou que seña polos irmãos Gregory, e agora co final de 2022, no último capítulo, 20 e pico de decembro de 2022, anunciaron que deixaban o podcast porque económicamente non lles era viable, porque hai unha baixada tremenda de ingresos publicitarios nos podcasts, e entonces a cadena ou a produtora na que estaban decidira de cancelalo, digamos.
E unha das cousas que decían era nosotros igual somos os primeiros que escuitades que vos dicen que cancelamos, pero non vamos a ser os últimos. Hai menos diñeiro, vai haber menos oportunidades para vivir de isto, esperade ou non vos levedes as mãos á cabeza se empeza a caer podcast que vos gustan moito. Entonces, eu non sei, de momento a verdade é que isto escoitei xa vos digo, fai 15 días ou unha cousa así, ou fai pouco menos. Sí, tamén escoitei. De momento é o único que escoitei, pero o que lle pasase, pero aí está a advertencia no aire. Rama desde Pod Galego. Eloi, desde Pod Galego. E non é desde Pod Galego. Podedes escoitar Nada Original e outros podcasts en galego en podgalego.agora.gal. Agora ou agora? Sí, a ver, supoño que non sei de cando ese anuncio. Última semana antes de Navidad. Sí, por aí. Claro, a ver, eu sí que eu oín falado por aí e link, e despois conto vos unhas fuentes novas que teño para estes temas, que claro que na pandemia houve un boom de ointes, seguramente no, e que agora un pouco coa vida real que se estabilizou, no? Seguramente volveu un número máis estable de volumen de escoitas, no? De alguma maneira, no? Eu ese análisis teño lido por aí, no? Como que vai haber un fenómeno de consolidación, como típico, no? Pues a xente emocionase, pensa que vai isto, pasou co Netflix seguramente, e pasará cos non me extraña que pase cos podcast tamén, no? Realmente que haxa unha especie de volta á realidade, no? Ou volta á vida real, no? Pero a realidade é que a variedade de oferta queda e volvo ao conto, no? Eu cando falo ahora cos meus colegas de pois se lles comento teño un podcast ou ao revés, me contan que no, tranquilo, agora xa me vou para casa, true story, no, xa me vou para casa, eu vou escoitando podcast tranquilamente e tal, se me sacan el o tema e digo, pois eu teño un podcast, non me miran en plan, que é iso, senón e onde o podo atopar? Ou tú tamén de momento non me teñen dito, de todas maneiras, pero imagino, eu creo que eso vai quedar un pozo de alguma maneira. O mellor a xente escoita menos que na pandemia, pero a xente ve unha oferta, eu creo que quedará como un pouco costumbre, e ahora xa non é unha cousa entre comillas rara, non? Pois vías, a miña parella, eu creo que antes da pandemia non tiña aplicación de podcast nos teléfonos, e agora tena tamén, como comentaches, non? Sí. Eu creo que o dos Gregory tamén foi un pouco que esa xente pues, xa era famosa de YouTube, e xa tiña un caché, entonces supoñestamente tiñan unhos expectativas e tiña a súa, vamos, non me acordo, como Headgam pues pagaríalles X, e Headgam dixo non me salen as contas, simplemente. Non é que... Pero todo isto leíchelo donde o... Eso estou inventando. Vale. Pero tenme sentido, quero dicir, non colleron a Noé e a Javier Ramalleira. Que non, podíamos, entre outras cosas porque Noé e Javier tampouco sabían facer o programa. Non sei, a mí dá a sensación de que había moitos comentarios no Reddit o programa cando o retomaron eles e tal, dicindo, hostia, pero esta xente seguía dedicándose ao mismo, sigue tendo o mismo canal de YouTube de fai 14 anos, siguen facendo os mismos vídeos parodias de tal, é dicir, ao final é unha cousa sacaron algún capítulo, incluso o gravaron o colgaron tamén no seu canal de YouTube. Logo de Punch Out the Jam, colgaron ali directamente e gravarono además de en formato audio tamén en vídeo e todo o rollo. E vai intentando, supoño, eso foi pues sería finales de noviembre, igual estaban intentando retomar un pouco a ver si medraba a audiencia ou que seña,
e lle salían as contas a Headgum, pero eu imagino de todas maneiras que eso sí que pasará. E de feito, eu se non teño oído mal, eso é sobre todo canto máis pequeno, o sea, outra, igual nosotros aínda polo que seña, nosotros seguimos aquí grabando esas cousas, pero eu penso que moito aficionado que empezou un podcast na pandemia, entre comillas por hobby, por que non, desos eu creo que houve unha deflación total, isto, ¿no? Mismo eu creo que se podemos ver en Podgalego, por exemplo, ¿no? Que temos falado, creo que o número de podcast activos digamos, de independientes, eu creo que eso que se nota que baixou, ¿no? Sí. Eso está claro, sí, ¿no? Tamén os oyentes seguramente os oyentes de podcast, entre comillas, máis independientes. Non os nosos, sin embargo, nosotros non facemos máis que medrar. Moi paulatinamente. Sí, se descontamos os votos. Con un pouco de sorte, no próximo capítulo conseguimos que nos escuta a miña muller. Un punto que non sei se tamén, digamos, que vos quero preguntar, a ver, ainda que seña casi xa por concluir, isto, eu penso que tamén moito isto ten que ver falo en español, un pouco mellor co incremento de variedad dos tipos de podcast, de alguna maneira, ¿no? E cousas a que igual eu chego tarde, pero non estuven, ou simplemente foi que non estuven atento, pero eu o que notei é pois eso, neste último ano, producción específica de o podcast informativo tipo que nosotros temos falado, tipo Today in Focus de The Guardian, que levamos anos escoitando, o mellor, pero del País, del Diario.es o de outros, ¿no? El 15 minutos, un tema al día, ¿no? Que é 15 minutos, o Hoy en el País, por exemplo, que vin ese é un que eu por lo menos non tiña controlado hasta fai non moito. Bueno, teño escoitado algún, xa os digo, nesta última época do ano, e teño xente que me ten falado deles, ¿no? E son producións específicas non para a radio, sino en podcast, ¿no? E non tipo tertulia, ¿no? De alguma maneira, sí. ¿No? Eso é un dos tipos. Non sei se vosotros, sí, por exemplo, pasastes a escoitar cousas desas. No, eu son unha cousa que levaba anos esperando que pasase, porque, é dicir, unha vez que o fan os grandes medios americanos, como se chama? O The Daily e demais. Sí, é algo que tardou bastante en chegar, sí. Tardaron bastante en facelo. Acórdome de que había momentos cando empezaron The Daily o diario da NPR e tal, que o País, o único podcast que tiña era un repaso dos programas, o sea, dos temas da revista semanal que sacan os domingos, que ademais era un pouco como explicar a cociña interna dos temas, era falar cos periodistas para explicar como investigaran cada cousa en lugar de utilizar o formato para un pouco ampliar o reportaxe ou para meter grabacións das citas que utilizaban no artículo ou na reportaxe, que a mí sempre me pareceu que era unha idea un pouco perdida, non? Unha idea moi boa que non deron feito ben. E ao final, non sei, 3 anos despois acaban sacando o podcast informativo diario, como bueno, non sei, cando xa parece que, sin embargo, en Estados Unidos está un pouco de volta de eso, me dá a sensación. Non sei, igual é un problema que tuvo The Daily especificamente coa xente que o levaba máis que o formato en sí, non sei. O formato creo que sí, porque é algo que ten bastante demanda, algo cortiño todos os días, informativo e tal. Eu creo que é algo que, é dicir, non conozco o que pasou co que mencionas ti, pero de todas maneiras, igual pareceme entender, non é, que isto que dis, porque claro, podcast informativo, igual temos o tipo, eu o que no que máis escoitei é o que é tipo monográfico, ¿no? De un pouco, xa os digo, como Today in Focus, xa, o tema o do Guardian que non The Daily.
Sí, o The Daily entendo que máis ben é un pouco resumen de noticias do día, casi vou decir Ángel Martín, ¿no? De un minuto, en vez de un minuto, en 15 minutos, ¿no? Como quen di. No, Entendo no, ben? bueno, é reportaxe de temas de actualidade, non é directamente os titulares do día, é reportaxe de tema de actualidade, pero feito ao día, bueno, un pouco, no, é unha cousa similar ao que entendo que é o de The Guardian. Igual, Javier, tú non escoitaches os dous? No, eu de Daily non escoitei. Eu tampouco. Pero... Bueno, pues entonces non. Por podcast informativo, algo que teño en mente é algo tipo eso, Up First, que da NPR, o que fai é pois, decirche explicadas 3 noticias ao principio do día do que marcou a actualidade do día anterior ou do que pode pasar ese día. Pero son eso é, digamos, como unha peza de telediario ou dúas, bueno, 3 en concreto neste caso, sempre son 3 cortiñas de 5 minutos, 10 minutos. E os medios españoles están facendo ese tipo de formato tamén? O do país non é así, é que non o escoitei. No, hoy en el país é máis ben Today in Focus é Vale. monográfico. Bueno, non sei, na min monográfico, é un tema. gústame máis eso, a verdade. A mí tamén. Sí, a mí Os tamén, dos outros, seguramente hai algún que hai algún Bueno, as rapazas de Actuality en TikTok, ¿no? E Ángel Martín. e Ángel Martín, realmente, ¿no? O sea, vale, pues é un formato moi corto, pero pues, hai un formato podcast, aparte de estar no resto das plataformas, ¿no? Pero bueno, xa vos digo, a min sí que me parece unha cousa que dixera Noé como que estaba aí un formato para collelo e polo que fora os medios españoles como que a sensación é que tardaron un pouco ou simplemente saltaron no momento adecuado no que Sí. isto se fixo mainstream. Igual Sí, eu creo que é máis ben eso. Na mesma hora que os podcasts están tendo un boom ahora en España, é dicir que chegaron tarde os do país a tal, non? Pues farían, non? Cando tuveron que facer. Claro, sí. Sí, a ver, un pouco digo de chegar tarde porque no fondo eu penso que nestas cousas chegar primeiro fai moito, realmente, ¿no? E se estás aí antes pues é mellor que despois ter que emigrar os oyentes de plataformas realmente, ¿no? Por eso digo, ¿no? Que non houbo un en plan que arramplara cosas, ou bueno, polo que eu teño non sei tamén o conto, ¿no? Pero como que foron todos á vez, ¿no? Non hai alguén que estaba o formato aí anos podían collelo, ¿no? Realmente non sei hasta que punto vamos, sempre tuvemos ou creo que sempre tuvemos a sensación de que moito coste non era ou non debe ser para unha redacción dun periódico dun medio tradicional gravar algo de media hora sobre un tema que tes máis que traballar, sinceramente. Bueno, pero claramente fixeron un análisis coste-beneficio. O sea, a redacción foi falar ca dirección do periódico e dixolles, oye, queremos facer isto. O periódico botou contas de que expectativa de audiencia tedes no 2017 en España? Pois centos, miles baixos. E diría, pois, non perdades o tempo con eso. Xa. Estou especulando, pero... Sí. A ver, eu non teño tanta eu esperanza no racionalidade das directivas dos igual, medios, ¿no? que queredes gravar o que? Más ben, ¿no? Empresario, clásico mensaje empresario, ¿no? Bueno, non mencionei uno, ainda que por mencionar, que mencionamos só dos, parece que hoxe falamos moito de españoles tamén, pero bueno, un destes, ainda que non é diario, pero eu teño escoitado bastante, o Falase, que é semanal, de Praza e tamén, bueno, pues tamén está aquí en Pod Galego esas cousas, e eu a verdade que o escoito é un pouco a realidade que me gusta o formato, así un pouco corto, poucos temas, ¿no? Pues como o nome indica, ¿no? Esta semana falouse de tal e de cual, ¿no? Bueno, pues para que estamos cómodos co formato de audio, pues é máis cómodo que ir mirar os titulares ou incluso a veces ten máis análisis realmente, ¿no? Así que, bueno, non sei, xa vos digo, eu a verdade que creo que parte da oferta tamén
poderemos falar outro día tamén, e xa casi non vale a pena traer outro tema. Pola miña parte creo que xa non nos vamos a estender demasiado, pero tamén este exemplo que vino con xente que me falaba de podcast de tipo de ficción, ¿vale? Que pues en español, ¿no? E bueno, eu tamén xa vos digo, simplemente menciono vos, atopei unha fuente de noticias de un señor argentino que fai análisis de, bueno, pues ten unha newsletter por RSS no Twitter, pues fala un pouco de noticias así en español españoles e latinoamericanos, e a sensación, digamos, confirmas de alguma maneira, ¿no? Que hai máis veredade, incluído, por exemplo, tamén dese tema de ficción, realmente, ¿no? Bueno, poñereívolo nas notas do episodio. Tamén a Pablo, non sei que máis, non me acordo, escucha podcast, e o seu newsletter RSS ou como señan, ¿no? Pero bueno, ficción en español de formato podcast, por mencionar o que digamos que empezou isto incluso antes da pandemia, que foi o que fixo un pouco de que tuvo máis el gran apagón, foi el gran apagón de Podium Podcast, sí, se alguén fala en algún momento de a industria do podcast español ou algo por estilo, o gran apagón vai ser como unha pedra de toque, un punto fundacional de que se llama o serial español. Escoitástelo vosotros el gran apagón? Sí, eu escoitei. Creo que tiñan varias temporadas, pode ser. Se tiña varias temporadas, creo que só escoitei a primeira. A min quedou unha sensación como de que non o escoitara inteiro, de que me gustara o que escoitara, pero que non que me quedara esa cousa incompleta de... Pero non me acordo xa. Bueno. Eu non o recordei. Rama, non é? Recomendades? Sí, polo menos, digamos, si tendo as temporadas, eu recomendo a primeira. Se só ten unha, pois recomendo os primeiros capítulos, supoño. A mí quedara a sensación de que estaba ben, pero non acabei. Entonces non posei decir. Casi máis que recomendarlle a Eloi que empece, recomendaríalle a Noé que acabase. Ahora se perdeu. É unha destas cousas que xa quedaron a medias e xa non se volve. Non, sabes o que era? Escoiteino nun viaxe dos que facíamos de Barcelona a Galicia. Un destes viaxes, mira, ten 3 temporadas, pero debendo escoitar as 2 primeiras e non escoitei a terceira. Escoiteino nun viaxe de Barcelona a Galicia que solíamos facer escoitando podcast, que foi o que me serviu, por exemplo, a recordaredes, porque creo que o contei aquí nun podcast, que foi o que me serviu para desencantarme definitivamente de Throughline, porque me puxen a escoitar 5 capítulos seguidos de Throughline e era todo desgracia tan desgracia, e acabou Adriana parando o coche nunha estación de servicio dicíndome, mira, cambia aquí, ponme algo de comedia porque estou xa que me dan ganas de chorar. Nun deses viaxes escoitei pues, todo o que había de El Gran Apagón daquela, que digamos que eran as 2 primeiras temporadas, poñamos por caso. E agora teño un cativo de un ano e todo o que se escoita no coche o cancionero, a canción de Los Animales de Dos en Dos, en fin, grandes muestras da cultura universal, non sei, da industria da música infantil que é o tema. Bueno, eu por terminar en orden de preferencia, creo que estou abaixo de todo do que recomendastes hoxe. Los Animales de Dos en Dos está de último. El Gran Apagón creo que apoño por debaixo en interés, porque a verdad que eu a min a ficción así sonora creo que non me vai como outras cousas. De segundo, quedarei co da Moraleja por ser exclusivo de Spotify. Igual do que mencionamos hoxe me quedo con o primeiro que vou escoitar, o de Messi, ou como fora, que non sei como se chama, la Gran Copa, la última Copa. La última Copa. Que ademais, houve unha conjunción astral, saliulles ben todo, centráronse en Messi e xusto Messi ganou a Copa. Eu creo que é razonable escoitar.
teñen un capítulo moi bon que gravaron despois do Mundial no que falan sobre as cábalas e sobre as supersticiones dos argentinos. É moi, moi curioso. Igual podes empezar polo final, Eloi. Total, xa sabes como acaba. Eso... Terei non conta.